Empecé na política, que non tiña nin vocación, nin había herencia, non sendo un abuelo político que foi alcalde do Concello de San Amaro. Elixíronme na época da ditadura concejal polo sindicato familiar. Salín elegido concelleiro, botei non sei, non recordo cantos anos, 3 ou 4 anos, hasta que morreu o caudillo. Despois do fallecemento, que debeu ser me parece que foi no 75, así que se nombrou novo goberno, tocou ao señor Fraga Iribarne, ministro de Interior, me parece que se titulaba antes, ou de Gobernación, me parece que era Gobernación. Ordenou que todos os ayuntamientos, os concellos que levasen, os alcaldes dos concellos que levasen máis de 10 anos, que se someteran a unha elección dentro da corporación, os que levaban máis de 10 anos. E presentei meu tamén e ganei o alcalde que estaba na actualidade. E foi, digo, o primeiro paso desa forma. Logo despois se viñeron as eleccións democráticas e ganei hasta que deixei de presidir o Concello. E responderonme sempre con voto mayoritario, sempre tuve maioría absoluta. Sigo agradecida, sigo pensando no ben que fixemos todos, e sempre me agradeceu o povo. Que tu queiras.